el maquillaje no apague tu risa, que el equipaje no lastre tus alas, que el calendario no venga con prisas, que el diccionario detenga las palabras. Central sempre estivemos dispostos a facer todo tipo de campañas relacionadas co comercio. En este caso, pois, explicarvos un pouco en que funciona esta. Son unhas películas nas que a xente este fin de semana que o comercio vai abrir, pois que poidan ir gratuitamente unha persona collendo unha invitación que lle van a dar no comercio, non? Chega a taquilla, entrega ese folleto de invitación e con ese folleto merca unha entrada e a segunda. É importante pois o que sempre estamos comentando, non? De que convertímonos cada vez máis en xeneradores de servicios para os asociados, en ventaxas para os asociados. Bueno, creo que isto beneficia, unifica moito máis o colectivo, bueno, que é unha ventaxa que poida ser pois valorada polos comerciantes que están asociados e máis os que non son. E nada máis, doulle a palabra. O secretario xeral da CIGA, Suso Seixo, afirmou que ten o convencemento ao 100% de que se producirá unha nova folga xeral e chamou a Comisións Obreiras e UGT a poñerse de acordo entre as tres organizacións para fixar a data. Temos organizado para o día 5 de xaneiro o 50 aniversario da publicación de Memoria dun Neno Labrego de Xeneira Vilas. Este libro peza con aquela famosa frase: "Eu son Balbino, un rapaz da aldea, como que andí un ninguén, era máis pobre." O alcalde da Estrada, José Antonio Dono, o concelleiro de Mercados, Germán González, e a concelleira de Industria e Promoción Económica, Monserrat Maceiras, mantiveron esta mañá unha reunión con representantes de ACOE e do sindicato Unións Agrarias. José Antonio Dono explicou que neste primeiro encontro o goberno municipal